principal potencia pesqueira de España e tamén da Unión Europea, ten a súa mirada posta no proceso da reforma da política pesqueira común. Tanto é así que a iniciativa deste Parlamento e consensuado co sector a través do apoio do Consello Galego de Pesca, a Consellería que vostede dirixe acadou unha proposta unitaria común de Galicia, unha soa voz que une o sector, que une a propia Xunta de Galicia e que une tamén o pronunciamento desta Cámara, ante os retos que suscita a reforma da normativa comunitaria. Un dos aspectos máis importantes neste ámbito é a regulación dos coñecidos descartes pesqueiros, esas capturas non desexadas, accidentais, peixes que chegan ás redes e aparellos de pesca, pero que devolvemos ao mar por moi diversos motivos. Son especies sin interés comercial ou das que non dispoñemos de cota para poder comercializalas. Falamos en uns cálculos do sector do 23% do total das capturas dun arrastreiro, por poñer un exemplo. En relación cos descartes pesqueiros, as distintas institucións van tomando posición e o Parlamento Europeo ven de adoptar a decisión non definitiva, aínda que controvertida, de prohibir os descartes pesqueiros, de propoñer a obriga inmediata de descargar todo o que se capture a partir do ano 2014, en función dun calendario progresivo de aplicación a todos os segmentos da flota. O problema que se lle presenta ao sector pesqueiro galego non é pequeno, señora conselleira, de ter que desembarcar todo o que caiga na rede e de aplicar o criterio polo cal aquela cantidade que desembarque do peixe que carezca de cota se descontará daquelas especies das que sí teñen posibilidades de cota, as toneladas concedidas esgotaránse nun breve espacio de tempo. En consecuencia, falamos dunha proposta da Eurocámara moi disparatada, alonxada dos intereses de Galicia e alonxada dos intereses da nosa flota. Todos os intentos feitos polo Grupo Popular no Parlamento Europeo para poñer fin a esta decisión contaron coa oposición radical e coa falta de apoio do Grupo Socialista, incluído o voto negativo dos eurodiputados do Partido Socialista, que decidiu aliarse cos ecoloxistas e cas forzas de esquerda antes de apoiar os intereses do seu país. Poden ser cómplices dun dano irreversible á nosa flota, á flota galega. Con todo, o que propón o Parlamento non é definitivo. A partir deste acordo, tanto no Consello de Europa como a Comisión, como cada un dos Estados membros teñen que pronunciarse. Gracias, señor Balseiro. Respóstalle a conselleira do Medio Rural e do Mar.